Hola, muy buenas tardes y bienvenidos a una nueva edición de Espacio Abierto. Esta tarde vamos a tener el placer de contar con la compañía de uno de los caricaturistas más conocidos de todo Galicia, además de muchas otras facetas. Y es que estamos hablando del periodista, caricaturista, ensayista, presidente del Club de Prensa de Ferrol y otras muchas cosas, como comentaba Ciro López. Muy buenas tardes, Ciro. Hola, buenas tardes. Aprovechamos que se encuentra por aquí por Ferrol para dar unas charlas y todo relacionado con el tema de la caricatura. ¿Qué nos puede contar? ¿Qué es para usted el caricaturismo? Bueno, en primeiro lugar, teño que decir que o caricaturismo é unha profesión a que eu me dediquei durante 21 anos despois de deixar outra profesión que era a de técnico da construción naval en Bazán, na que levaba moitos máis. É dicir, que eu non cheguei ao periodismo de casualidade, nin decidín ser caricaturista político nun periódico por azar, senón que foi algo moi consciente. Aos 42 anos de idade, eu era proxectista na oficina técnica de Bazán e decidín deixar a construción naval para dedicarme ao xornalismo e concretamente á caricatura política. Un cambio radical, le supuso, tuvo que esperar y decir, lo hago o no, le costó hacer este cambio tan grande. A mí non me costou nada en absoluto, en canto me propuxeron, eu xa colaboraba na Voz de Galicia desde había moito tempo, pero en canto Santiago Rei Fernández Latorre, propietario do periódico, me dixo, por que non ves para a redacción? Nese momento xa decidín que sí, que tiña que facelo. E además teño que decirche que probablemente en todas as vicisitudes da miña vida en que me encontrei na necesidade de decidir algo, seguramente me equivoquei sempre menos ese día. Ese día sabía que non ia equivocarme, non me equivoquei. Fun inmensamente feliz no periodismo, entre outras razóns porque tiven a sorte infinita de chegar ao periodismo cando estaban aínda, era a etapa do gran periodismo. E xubileime no 2006 por enfermidade, pero xubileime nun momento en que xa aparecían as primeiras nubes no horizonte, non? Y entonces, ¿qué es para usted el caricaturismo? Unha forma de periodismo que chega a todo o mundo e que ten en Galicia, tivo sempre en Galicia grandes creadores, e segue tendos actualmente, non? Pero para min é unha forma de periodismo exactamente igual que o periodismo literario. É certo que durante moito tempo os periódicos consideraban que a aportación do caricaturista, do humorista gráfico, era algo de importancia menor. Non digo, pois como un crucigrama ou como un xeroglífico ou unha cousa así, non? Esa foi unha batalla que houbo que dar para que o xornalismo entendese que o humor gráfico e a caricatura eran dúas formas ou xéneros periodísticos exactamente igual de válidos que o literario. Esa batalla houbo que dala, pero ganouse afortunadamente, xa non se discute, non? Cuéntenos el secreto, ¿cómo se consigue plasmar en una caricatura a la persona y saber exactamente qué es esa persona y es casi un fiel retrato mejor que una fotografía? Pois eso é verdade. Eu sempre digo que a caricatura ten algo de máxico. Algo de máxico porque resulta que te posa facerlle un debuxo a un determinado modelo e ese modelo, cando ti rematas o debuxo, supoñendo que a caricatura está ben feita, que acertaches que é unha caricatura ben feita, obxectivamente non se parece ao modelo. É dicir, nin o modelo ten o nariz que ti lle pos na caricatura, nin ten os ollos que ti lle pos na caricatura, non ten nada. E, sen embargo, esa caricatura parecese máis ao modelo, como ti dixeches, que un retrato fiel, que unha foto, ou que o propio modelo que entre por esa porta. Por que se consigue isto? Pois é como un xogo de prestidigitación, porque
Todos temos unha expresión. Podemos ter máis de unha, dúas, tres, catro, é igual. Pero temos expresións características, que son as que nos singularizan, non? Cando ti pensas nunha persoa que coñeces, pechas os ollos e tratas de recordala, estás recordando a cunha expresión. Esa expresión está nos ollos e está na boca. O demais é accesorio. Por iso ti podes poñerlle un nariz grande ou pequeno a unha persoa nunha caricatura que non vai alterar o resultado. O que importa é que sexas quen de apreixar a expresión dos ollos e da boca. E exaxerala. Unha vez que exaxeras esa expresión dos ollos e da boca, é cando fixeches, cando sacaches o coello da chistera. Porque resulta que ese debuxo, que obxectivamente non se asemella ao modelo, é máis o modelo que el mesmo. Pues sí, la verdad es que es así, pero parece realmente que únicamente por los ojos y la boca, siguiendo fielmente ese reflejo, se pueda conseguir completamente que la persona sea esa persona a la que se está dibujando. Pois é o único que importa, é o único que importa. Cando nunha campaña electoral, hai moitos anos, cando saiu a película Parque Jurásico, coincidiu que chegaba a España a película Parque Jurásico cando eu tiña que facer a campaña electoral das autonómicas en Galicia. Entonces, convertín a todos os candidatos en personaxes do Parque Jurásico. Fraga era o Tyrannosaurus Rex, naturalmente. E claro, collía o ollo de Fraga, fundamentalmente o ollo de Fraga e a boca de Fraga, pero sobre todo o ollo. Debuxaba o Tyrannosaurus, cascaba o ollo, e ninguén dubidaba de que era Fraga. Camilo Nogueira tiña os ollos pequeniños, o nariz de punta, entón había un paxaro enorme daqueles antediluvianos con unha... Paf, Camilo Nogueira. Había que buscarlle a cada un o monstruo que máis se asemejaba a la persona. Claro, pero a verdade é que foi un éxito. ¿Cuál es el fin de la caricatura? Depende. Si estamos falando da caricatura dun periódico, o fin é crear adicción nos lectores á caricatura, ao periódico, crear adicción a esa parte do periódico e crear adicción ao periódico. Os periódicos contratan aos caricaturistas como contratan a un bon escritor de artigos de opinión. É un columnista, o sea, é como un columnista de opinión, o que pasa que ele, en vez de unha columna, ten unha viñeta. Eso é para o periódico. E entón, no periódico, tes que facer rir. Exíxese que a caricatura faga rir. E é difícil conseguirlo todos os días, en todos os temas? Bueno, é como en todos os oficios. Para un fontaneiro tamén será máis ou menos difícil amañar unha avería, o que pasa que, como está afeito a amañar as averías, pois amañas. E o caricaturista e o humorista gráfico pois ten a cabeza xa exercitada para buscar a parte cómica da noticia, entonces, digamos que é unha profesión máis. E o exercicio desa profesión dache seguridade para facelo. Pero logo hai outra clase de caricatura que a que non ten unha finalidade inmediata, que é esa do periódico, de publicar unha caricatura que vai ter unha vida tan efémera de 24 horas nada máis, non? O día seguinte xa tens que publicar outra. Sin embargo, hai outra forma de caricatura que é unha aspiración que todo bo caricaturista debe ter, e é facer obra museística, crear caricaturas que poidan quedar nun museo como quedan os retratos, non? Entonces, claro, cando se convoca un certame ou dous certames de caricatura como os que convocou o Club de Prensa de Ferrol, un para menores de 20 anos e outro para maiores de 20 anos, a xente que participa neses certames non manda caricaturas como as que manda para o periódico. Manda caricaturas moito máis elaboradas, ou polo menos máis pensadas, máis corrixidas, tenta facer unha obra de arte para ganar un premio, non? Entón, hai que distinguir eso entre a caricatura que se fai para o periódico, que che exixe a rapidez, tes que facela, e se non estás inspirado te fastidias, pero tes que facela, e outra que é a caricatura que debe aspirar a ser unha obra de arte, que
como nadie che pon presas, pois podes tardar un ano en facela con tal de que a fagas ben. Sucede al igual que el periodismo. Hemos visto que en este tiempo de atrás la manera de hacer periodismo ha variado completamente. Con las nuevas tecnologías, el periodismo hoy en día se entiende de otra manera que hace unos cuantos de años. ¿Sucede lo mismo con el humor gráfico? Claro, claro. Con humor gráfico. Mira, cando eu empecé a traballar na Voz de Galicia, se tiña que facer un debuxo en cores, que era ocasionalmente, porque normalmente as páxinas do periódico non eran en cor, ahora son todas en cor, pero daquela non. Entonces, ese día que tocaba en que donde estaba a caricatura iba en cor, oye, hoxe faz a caricatura en cor, entonces eu tiraba de acuarelas ou de témperas, podía tardar 4 horas tranquilamente, dependendo dos personaxes que tuvera que debuxar, non? Cando me xubilei, eu chegaba ao periódico, ás 5:30 da tarde, miraba as noticias do día, escollía unha, pensaba un cuarto de hora, facía o debuxo a lápiz, despois daballe tinta, despois escaneaba e empezaba a darlle color a Photoshop. Entonces, nunha hora e cuarto, hora e media, tiña feito o traballo. Comprendes? E ademais, se te equivocas, pois das control Z e non pasa nada. Mentras que cando facías con acuarela... Hai que volver a hacerlo. Se empezabas con acuarela, pasabas a guache para tapar os erros, non? Comprendes? Entonces, eso xa é unha das cousas. Pero hai outra, e é algo que hai que aceptar. A mí non me gusta, pero hai que aceptalo. E é que, hoxe en día, a xente nova sabe manexear non só o Photoshop, senón outros programas de debuxo que hai. Entonces, fan verdadeiras virguerías no ordenador. ¿Cree que es el mismo arte ese que se hace en un papel con la mano que el del ordenador? Non, para min non, pero hai que aceptalo. Eu non. Son diferentes tipos de arte. Sí, claro, sí, pero vamos, eu creo que non hai comparación. O que ocorre é que non podes ir contra os tempos. Entonces, por exemplo, no certamen de caricatura que fixemos agora, nós non discriminamos a ninguén porque faga a caricatura con Photoshop ou con calquera programa de debuxo, non? Hai que aceptalo. Agora, como vou dicir eu que para mí é igual debuxar nun ordenador, que hai quen xa non usa o lápiz para nada, directamente no ordenador, que coller o rotulador, o lápiz, os pinceles, e dicir, non, para mí non. O que ocorre é que isto é unha realidade contra que non se pode loitar, porque, para empezar, nas escolas de belas artes actuais, as persoas que saben debuxar, os alumnos que saben debuxar, son mal vistos. É dicir, o artista, o verdadeiro artista, ten que concebir a obra. De executala xa se encargará un artesano, un tipo que ten man para debuxar. Claro, eso para min é un absurdo. É condenar a Velázquez, a Goya, a Picasso, ao ostracismo. É un disparate. Pero, que lle vamos a hacer? Aprovechando que me está hablando del concurso que se ha celebrado esta mañana se han dado los premios de ese concurso de caricatura, ¿qué nos puede contar de ese concurso? O que podo contar é que o xurado debateu durante 3 días para saber a quen había que premiar. Porque era dificilísimo, porque había moita calidade en moitos participantes, con estilos completamente diferentes, e o mal que un se sinte sendo xurado tendo que elexir únicamente uno. Sempre che queda mala conciencia. Eso é o primeiro, que houbo moita calidade e que foi un premio no que houbo tamén moita participación, duplicou a participación do ano pasado, participación internacional, porque houbo hasta de Brasil, de Cuba, de Australia, de Italia, de Portugal, por suposto. E logo, pois que como ao fin e ao cabo é un premio internacional, pois sucedeu unha cousa moi grata, e é que nos menores de 20 anos ganou un rapaz de 13, que é de Pontevedra, augurolle un gran futuro como debuxante en xeral, pero como caricaturista, sen dúbida, e nos maiores de 20 anos un portugués, o cal quere dicir que efectivamente o premio vai internacionalizándose tamén. Sí, me podría decir... Actualmente la situación política a nivel nacional
es bastante jocosa, podríamos decir. Sería bastante interesante ilustrar una viñeta sobre este tema. Sí, cando paras de chorar, pois podes poñerte a debuxar, non? Entonces, sí, por exemplo, Pinto e Chinto, aquí está acompañándome David, o debuxante de Pinto e Chinto, é o que fan todos os días, non? Sí, a situación, desde logo, inspira centos de viñetas, non cabe máis mínima dúbida, non? Pero, sinceramente, eu prefería que non houbera tanto motivo de inspiración, non? Prefería que ter políticos máis competentes e que non inspirasen tantas viñetas jocosas. Usted tuvo problemas políticos durante la dictadura en la publicación de varias caricaturas en el Ideal Gallego. ¿Cree que hoy en día sigue habiendo de alguna otra manera libertad de expresión? Sí, vamos, eu falo dos medios en que eu traballei. Sí. Conste que o único periódico onde eu tive problemas de censura previa foi no Ferrol Diario, non no Diario de Ferrol, no Ferrol Diario. No ano 70, eu empecé a traballar ali, o director era Eugenio Pontón, que fora periodista da Voz de Galicia e do Ideal Gallego. Entón eu chegaba e dicíalle: a ver, Eugenio, esta é a caricatura, o debuxo, a viñeta que preparei para mañán. Ten algún problema? Porque eu creo que o director hai que respetarlle a súa opinión. O director non ten por que explicar ao debuxante os motivos para que diga: non, mira, isto non podo publicarlo mañá. Porque el non está obrigado a darme a min explicacións de cal é a política do periódico, cal é a súa situación persoal. É igual. A mí, se o director me decía: mira, isto non xo podo publicar, xa está, marchaba para casa tan tranquilo. Eu que non podía soportar é que o director me dixera: sí, non hai ningún problema, e que o día seguinte non saía publicado. E non saía publicado porque o conselleiro delegado do periódico, que era José María López Ramón, un home que foi alcalde de Ferrol, gobernador de Ourense, amante do periodismo, da cultura, un home culto, un home moi agradable, pero el decidía que aquela caricatura non podía publicarse, ou aquela viñeta non podía publicarse. Claro, dixen, aí vos quedades, larguei inmediatamente, non? Que viñeta era? Non, xeran moitas. Era constantemente, claro, cando me retiraron 10 viñetas, dixen, aí vos quedades, marchei. Entón, en canto se soubo que eu deixaba o Ferrol Diario, viñeron buscarme do Ideal Gallego. Acababa de chegar un novo director, que era Luis Blanco Vila, un gran periodista, acababa de chegar. Entón, veume buscar e dixo: oye, ven para o Ideal Gallego e tal. E empecé a traballar no Ideal Gallego durante bastantes anos. Nunca tuve ningún problema de censura no Ideal Gallego, nunca. Despois veu un gran director, Rafael González, persoa inolvidable para mí, un amigo da alma, morreu hai pouco. E Rafael González, había veces que me decía: querido, era andaluz, siento mucho no poder publicarte esta caricatura, pero me totalmente... Y dice, tranquilo, non pasa nada. Pero un día publicamos unha viñeta e un magistrado da Coruña denuncioume, tuve un xuízo, tuve que abrir unha causa, tuve 2 xuízos civiles. Pero despois o peor foi que fixen unha viñeta baseada na película El gran dictador de Chaplin, e entonces denuncioume un general daqui de Ferrol, de cuyo nombre non quero acordarme, pero sei quen era, e denuncioume, e entonces abrironme un consello de guerra. Chamaronme para prestar declaración, prestei declaración, cando creín que xa todo quedaba aclarado, o que quedou foi que me abriron un consello de guerra, do que me liberou o rei Juan Carlos cando chegou a ser rei, que decretou unha amnistía para determinadas cuestións, e eu fui un amnistiado. Es alucinante pensar que unha profesión como esta pode llegar a ser tan peligrosa. Pero non, eso non é peligro, muller, mira. Hai 2 anos demos a coñecer a obra dun humorista gráfico e caricaturista de Santa María de Cervo, en Lugo, que marchou con 25 anos para a Argentina. El chegou a Argentina no ano 1890, aproximadamente. E
estando exercendo a súa profesión nun periódico, nunha revista ou nun periódico semanal que se chamaba Don Quijote, aparte de que varias veces os meteron no cárcere, a ele, ao director e tal, pero un pistoleiro enviado polo goberno chegou e pegoulle un tiro con tan boa sorte para el que pegou na porta. El botou a cabeza para atrás e clavou na porta, senón o patea ali mesmo, non? Bueno, e hai caricaturistas no mundo árabe por aí que están pasando moi mal. Eso sí que é perigo meu, foi unha anécdota que a conto agora de forma divertida. Hombre, pero que entiendo que en aquellos momentos de divertida no tenía nada. Pois mira, quizáis eu son un inconsciente, non o sei, pero a verdade é que nunca creín que eu fora... Pedíanme 6 anos un día por intento de sedición e incitación a la misma, que eso sí que é un disparate. A mí cando o comandante que me estaba facendo o interrogatorio díxome que me iban pedir 6 anos un día por intento de sedición e incitación a la misma, entrou unha risa. E o tío se quedou desconcertado porque seguramente pensaría que me iba a desmayar, pero a min deu unha risa. Entonces, claro, cambiou o tono e estuvo falando comigo xa nun tono máis cordial, non? Non, eu non fui consciente en ningún momento de que me estuvera metendo nun lío, sabía que antes ou despois eso iba a quedar en nada, como todas aquelas causas que habrían no top tamén tuve varias causas no Tribunal de Orden Público, pero eu estaba seguro de que antes ou despois todo eso ia queimarse. Miña nai non. Miña nai, como meu pai xa estuvera preso durante 4 anos, primeiro no Castelo de San Felipe e despois no cárcere da Coruña, colleu un abrigo e empezou a meterlle un forro por dentro por si tiña que ir eu a pasar frío ao cárcere. Pobre. ¿Qué opina entonces del diario, de la revista El Jueves, que se caracteriza por esas viñetas que suelen causar crítica y bastante revuelo? Bueno, pero vamos a ver, esa é unha revista de humor, non é un periódico. É unha revista satírica que nadie está obligado a mercala. E, polo tanto, se eu teño algo en contra ese tipo de humor, con mercala xa está. Non obrigan a ninguén a mercala. Outra cousa sería que nun periódico como A Voz de Galicia, pois estuéramos metendo caricaturas que ofendesen a fe religiosa de alguén. Pero eso non é, porque ti compras o periódico para moitas outras cousas, non? A caricatura é unha cousa, unha información máis. Pero ti lees o periódico para outras cousas. Pero el Jueves, se o compras, é para ler unha revista satírica. Entón, por que ten que cabrearse ninguén? O que non lle guste, que non a compre. No sé, se molesta a la gente a la que le hacen la viñeta, a la que va dirigida. Bueno, vale, a gente que non a lean e se acabou. É dicir, o que non se pode ser é intolerante, non? É dicir, hombre, vamos a ver, a mí non me gusta molestar, meterlle o dedo no ollo a ninguén. Nunca practiquei eu ese tipo de humor. Pero ese tipo de humor existe e ese tipo de humor ten uns lectores e uns seguidores. Eu prefiro o humor de Cervantes ou o humor de Quevedo, pero non podo negar que Quevedo é un gran humorista, satírico, pero un gran humorista. E o leo, ben, pois tamén podo ler o Jueves, e algunhas das caricaturas do Jueves me parecen espléndidas e outras me parecen de mal gusto. Bueno, non pasa nada. Cando aquelas primeiras caricaturas que provocaran o primeiro enfado, a ver se recordo como eran, unha era horrible, de mal debuxada, pésima, era un desastre de caricatura, e era un árabe que levaba, non sei se sería Mahoma, supoño que sería Mahoma, que levaba o turbante e no turbante unha bomba. Paréceme de mal gusto, injusto e, ademais, o debuxo era horroroso. A outra viñeta parecíame excelente. Era un home que está no paraíso do mundo árabe e que lles di aos terroristas: parade, que xa non quedan uríes. Porque, claro, como lle dan 50 urís a cada un que se sacrifica e tal e cual, xa non quedan, acabaronse as urís. Parecíame unha viñeta estupenda. Por lo tanto... Es la manera, tal vez, algunas cosas de tratar el tema de una y otra manera. Sí, claro, bueno, pero
eso pasa na vida, pasa en todas partes. Ti te encontras con unha persoa moi educada, moi correcta, elegante, que dá gusto estar con ela, e con outra que estás deseando marcharte. Que lle vas facer? Ahora, a revista El Jueves ou a revista Charlie Hebdo tal, son para un determinado público, e o que non te gusta, pois o mellor que pode facer é non lela. Hai cousas que nunca verei na televisión. Podes creer que hai programas de televisión que teñen un éxito enorme que eu non vin xa máis. Pero non me ofendo porque fagan esas chorradas. Creo que hai cousas moi ofensivas en programas de televisión, pero non as vexo. Como presidente del Club de Prensa de Ferrol, ¿cómo ve actualmente los medios? En crise. en crise moi grave en algúns casos, non? Lamentable. Eu teño que lamentar, sobre todo, a crise do Diario de Ferrol. Porque o Diario de Ferrol empezou moi ben. Foi moi ben pensado. Empezou cun equipo humano espléndido, con Manzen Almor como director e con Chelo Loureiro como xerente. En pouco tempo, pero en brevísimo tempo, estaban superando todas as expectativas máis optimistas. Claro, esa foi a súa desgracia. Empezou a ir tamén que empezaron a descapitalizar o Diario de Ferrol para invertir noutros periódicos da empresa que iban moi mal. E ao final o que fixeron foi acabar con todo. E lamento infinitamente porque ademais eso ten difícil solución. ¿Con cuántos asociados más o menos cuenta el Club de Prensa de Ferrol? Pues mira, parece increíble. Mira qué clase de presidentes son, que non o sei. Pero de eso, sí, a esa pregunta non xo podo responder porque, bueno, isto ten unha explicación, non? Eu vivo en Coruña, nunca pensei, son socio do Club de Prensa desde que se creou, pero nunca pensei en ser presidente desto. Son presidente porque nun momento determinado, Luis Mera, que era o secretario, estaba moi enfermo para morrer, e pediume que lle botase unha man sendo presidente. E foi o que fixen. Ao morrer Mera, encontreime con que tiña que exercer de presidente. E exercer de presidente supuxo, e supón, por agora, moitísimo traballo e moitísima planificación e tal. Por lo tanto, cousas como esa que me preguntas, que é moi lóxica, que o sabe a secretaria, pero eu non teño nin idea. Nin idea, Y para terminar, ¿qué nos puede decir de la situación política de aquí de Ferrol? ¿Qué opina? Ese suspiro dice muchas cosas. Los silencios algunas veces dicen mucho. Vamos a ver. Eu creo que a situación política en Ferrol foi complicada sempre. Sempre, desde sempre. Eu creo que desde que foi alcalde José María López Ramón, un home franquista, pero que todo o mundo recorda como un excelente alcalde. Despois chegou a democracia e creo que a situación política foi complicada sempre, non? Pero neste momento eu creo que Ferrol é un reflexo do que está pasando en todas partes, non? E é que unha cousa é estar na oposición e outra cousa é estar gobernando. É moi fácil decir, imos facer, pero non só na política, no Club de Prensa, en todas partes. Unha cousa imos facer, e outra cousa é facelo. É facelo. E é difícil, sobre todo, porque cando un partido é demócrata e quere contar coa opinión das bases, as cousas complícanse moitísimo máis. Ten moitos menos problemas un partido en que as ordes chegan de arriba abaixo e todo o mundo a cumplir e o que non sae na foto, como decía Alfonso Guerra, el que se mueva non sale na foto, que é o partido que quere consultas, bases, asamblea, non sei que, mi madre, todo iso é un lío. Porque eu creo que non sei se será en todas partes, pero aquí, desde logo, todos levamos dentro un entrenador de fútbol e un político. Eu creo que aquí en España todo o mundo entende de fútbol e de política. Son unos burros, este é un burro, tal, todo. Eu teño que decir que todos os políticos que coñecín
todos, de todos os partidos, considero que son bastante máis listos que a min, todos eles, o sea, tonto non vin ningún. Haberá, pero non son os que falaron comigo. Sin embargo, creemos que podemos facer, pois é moi difícil. Gobernar ben é moi difícil. Y para finalizar, que se nos acaba el tiempo, ¿cree que vamos a llegar a unas terceras elecciones? No, eu creo que non. ¿Quiere o cree? Bueno, depende de Rajoy, porque a quen lle interese a Rajoy. Rajoy sabe que se chegan a unhas terceiras eleccións consigue a maioría absoluta. Por eso está actuando como está actuando, que actúa como se tuvera maioría absoluta, ningunea aos outros partidos, porque o que a él lle interese é chegar a unhas novas eleccións. Pues muchas gracias, Ciro López, por acompañarnos esta tarde en Espacio Abierto, que menos mal que le hemos pillado, que se encuentra en Ferrol y hemos tenido el placer de que venga aquí a este plato. O placer para min, foi para min. Muchas gracias. Y muchas gracias a ustedes. Ya saben que nos pueden seguir a través de nuestra página web en www.televisiondeferrol.es o a través del canal a la carta en YouTube. Muy buenas tardes.